Ben, boa tarde. Boa tarde a todas e a todos os que nos estades seguindo desde as casas, desde os coles, desde os vosos espazos privados. Como ben acaba de decir Paco, comezamos estes encontros e temos a sorte, o privilexio e tamén o honor de que nos acompañe para empezar o señor conselleiro Román Rodríguez, señor conselleiro de Cultura, Educación e Universidade. A súa dereita, o director xeral de Centros e Recursos Humanos, Jesús Manuel Álvarez Bértolo. A esquerda do conselleiro está Susana Castro Barral, que é a nosa subdirectora xeral de Centros. E no último espacio podedes ver a Ángel Rodríguez Sánchez, que é o director do CAFI, do Centro Autonómico de Formación e Innovación Educativa. E que, nada, simplemente o conselleiro nos va a dar o saúdo de benvida a estes encontros. Gracias, señor conselleiro. Bueno, moi boas tardes. Estou seguro que todas as persoas que estades do outro lado da vía telemática, pois preferiríades estar aquí, como suele ser habitual en este acto dentro do Palacio de Congresos. Suele ser un acto e unhas xornadas, pois, ademais de moi productivas e moi instructivas, pois moi fermosas, no sentido que contribúen a que se xunten centos, casi miles. Me dicía que estábamos a falar prácticamente de 900 persoas, pois moitísimas persoas, moitísimos profesionais que os adicades desde a perspectiva profesional pois a desenvolver un traballo de tremenda importancia nos espacios bibliotecarios dos nosos centros educativos. E, sin dúbida, pois é unha satisfacción para min poder volver a reencontrarme con todos vós nestas xornadas, ainda que sexa, obviamente, pois en este formato. Ben, estas xornadas levan moito tempo sendo pois un auténtico fervereiro, un auténtico lugar de encontro das persoas que traballan nas bibliotecas. Antes de nada, quixera pois agradecer sinceramente pois o voso traballo, o voso compromiso, a vosa dedicación a unha tarefa que nos ten posibilitado a Galicia, ao conxunto da comunidade educativa, nos ten posibilitado ter un sano orgullo e unha sana satisfacción. As bibliotecas galegas, o sabedes perfectamente, as bibliotecas escolares galegas son un referente no conxunto do Estado e hai detrás de todo isto pois moito traballo, moito esforzo, moita planificación e moitas ganas e moita motivación por parte de todos os que estamos aquí para sacar adiante pois un proxecto dunha significancia e dun impacto pois moi importante. É obvio que nos últimos meses, no último trimestre do curso pasado, no inicio pois deste mes, ou deste curso, perdón, tivestes que facer frente pois a situacións complexas, inéditas, descoñecidas, que en certa medida, queirámolo ou non, pois marcan un antes e un despois na forma tradicional de facer o noso traballo. Tivemos que facer o noso traballo pensando sempre pois no máis importante que temos entre as mans, que son os nosos alumnos, as nosas alumnas, e facelo dun xeito absolutamente diferente, como estamos hoxe aquí, como estamos hoxe pois falando a través pois dos medios telemáticos. Os últimos meses do pasado curso, os primeiros destes, están claramente marcados pola situación sanitaria na cual estamos vivindo, na cual estamos convivindo, e que é obvio que, pese ás dificultades, temos que mirar para adiante e temos que seguir facendo as cousas dun xeito diferente, é obvio, pero non podemos deixar de apostar e deixar de facer aquilo polo que a sociedade nos paga, a nós,
aos profesores que estades aí, a nós, os responsables políticos. A sociedade nos paga por facer o noso traballo e por, en tempos difíciles e complexos como estes, por ser capaces de sacar adiante o que ten que ver cada un no seu ámbito ca nosas responsabilidades. A comunidade educativa galega, que está formada por miles de profesionais, en torno a 35.000 no ámbito público e concertado, estades, dando pois un exemplo de responsabilidade e un exemplo de facer as cousas. O fácil pois sería non dar a cara, o fácil sería pois pechar os centros, o fácil sería non dar a batalla á situación actual, pero estamos facendo, o estades facendo, e o estades facendo con un medidor de éxito francamente positivo. Nos últimos meses, nas últimas semanas, levamos vendo como a situación sanitaria no interior dos centros educativos se mantén parella a dinámica da sociedade, pero na imensísima parte, na inmensa maioría dos casos, temos, pois, creo que a satisfacción, tamén, digamos, o deber moral, de que os centros non están funcionando como centros de transmisión, en este caso da situación sanitaria. Creo que aí detrás hai moitísimo esforzo, moitos de vós, estou seguro que nos vosos centros estades traballando, tedes un sobretraballo, tedes un sobreesforzo, pero, ao final, podemos decir que a comunidade educativa galega está tendo pois unha resposta moi positiva a unha situación tremendamente difícil e complexa como é a que nos topamos. E se estamos orgullosos do conxunto da comunidade educativa, de todo o que significa o sistema educativo na vida das persoas, na dinámica da sociedade e no funcionamento e benestar dunha sociedade, en este caso concreto que estamos a falar de unha parte da comunidade educativa, como son as bibliotecas escolares, tamén quero transmitirvos pois o orgullo, o sano orgullo, que creo que toda Galicia pois ten no voso traballo. E o ten basicamente por unha cuestión que é fundamental e que creo que é a clave dos éxitos, recoñecementos, dos esforzos, dos avances que nos últimos anos ten tido o sistema de bibliotecas escolares. Para os que xa temos certos anos, como algúns que estades escoitando, e eu mesmo, a biblioteca non era un lugar agradable. Era, en certa medida, en ocasións era o lugar de castigo. Te castigaban cando nos comportábamos mal, nos castigaban a biblioteca. Era un lugar onde se colocaban, se almacenaban, dun xeito ordenado, obviamente, libros, coñecemento. Hoxe, afortunadamente, e gracias ao voso traballo, as bibliotecas escolares son moito máis que un mero contenedor, que un mero contenedor de coñecemento. Hoxe son, quizás, un dos corazóns máis importantes que teñen os centros educativos. Son lugares de encontro, lugares de intercambio, lugares de innovación, lugares onde se proxecta o coñecemento e todo o que significa o conxunto da sociedade, onde en moitas ocasións é unha porta por a cual as familias poden participar e participan de xeito nos centros educativos. Son lugares de creación, de ilusión, onde, en certa medida, podemos desenvolver tarefas, obviamente, vencelladas sempre co aprendizaxe e co coñecemento, pero tarefas tamén de proxección cultural e de proxección social. Hai un gran esforzo, é básico que exista traballo e esforzo, senón nunca hai resultado nin rendimento, pero hai tamén unha planificación que se leva facendo dende principios deste século, que se ten desenvolto a través de planes específicos, de planes concretos, como pode ser o Plan LIA, as bibliotecas solidarias, a biblioteca creativa, os clubs de lectura,
a radio na biblioteca, en definitiva, unha serie de accións concretas que dentro do gran paraguas do Plan de melloras de bibliotecas, leva permitíndonos avanzar, mellorar, innovar e ser capaces de posicionar as nosas bibliotecas escolares pois en un rango, e creo que o podemos decir con total normalidade, nun rango tremendamente positivo e elevado dentro do conxunto de España e mesmo a nivel internacional. Todos os anos hai un intercambio de información, de experiencias, de ponencias que enriquecen o traballo cotiá que tedes que desenvolver nos vosos centros e este ano algunha comunicación aporta uns datos tremendamente interesantes. E eu vou a decir aquí, porque creo que son datos que en certa medida clarifican e reafirman pois o que dicíamos anteriormente, o orgullo que debemos ter como responsables de que a situación no ámbito das bibliotecas pois este como está. Un dato moi importante, e é que en Galicia un neno galego vai de media 4 veces máis a unha biblioteca que un neno do conxunto de España. Iso quere dicir moito. Quere dicir que fomos capaces de facer que os espacios da biblioteca sexan atractivos e que os nenos e as nenas queiran ir. Iso é fundamental, que se facilite a través de diferentes accións pois que o neno queira, o alumno queira ir, en este caso, ao centro. Prácticamente o 90% dos alumnos de primaria recoñecen que van á biblioteca por lo menos unha vez a semana. E os de secundaria recoñecen e din que van unha vez, perdón, co 50% van unha vez a semana. Na miña xeración non éramos así. E estou seguro que na xeración de moitos de vós tampouco. Non tiñamos esa vontade de acudir á biblioteca. Tamén a biblioteca nos di que forma aos alumnos, forma ao alumnado en valores críticos. Prácticamente o 60% dos estudiantes afirman que na biblioteca se aprende algo moi importante nunha sociedade tan confusa como a actual, aprenden a manexar a información dun xeito crítico, dun xeito libre e dun xeito responsable. E, por suposto, as bibliotecas trascenden o tradicional papel de espacios de depósito de libros. Hoxe son espazos, como dicíamos, transversais de creación, de coñecemento. E así, prácticamente, o 36% dos usuarios das nosas bibliotecas o utilizan como espacio de creación de arte. O 36%, outro 36%, pois utilizan para realizar materiais audiovisuais, para tecnoloxías audiovisuais, tamén para programas de radio, e nos din estas estadísticas que un de cada 5 personas, de cada 5 alumnos, acuden a un obradoiro de robótica. En definitiva, unha biblioteca é moito máis que a idea tradicional que se ten das mesmas. Obviamente, todo este proceso, toda esta sucesión de cambios constantes no tempo, non é fruto da casualidade. Hai detrás moito traballo dos responsables no ámbito administrativo da Consellería, por suposto, dos responsables en cada centro educativo da biblioteca, e isto nos leva a que podamos decir que, mesmo a nivel internacional, somos un referente. De feito, a rede de bibliotecas escolares de Galicia estamos nominadas e nominados a un premio moi significativo que otorga o goberno sueco, que é o premio Astrid Lindgren. É un premio que xa, simplemente, estar nominado, pois fixa un nivel moi significativo e que se fallará. Pois na primavera do 21 e o gallá, poidamos comunicar esta boa nova pois aos centos de persoas que participades e traballades no ámbito das bibliotecas. En definitiva, creo que hai que agradecer en esta xornada, sobre todo, agradecer primeiro
que esteades aí ao outro lado da Cámara, podedes estar seguros que, aínda que nas persoas que estamos aquí no Palacio de Congresos hai moita emoción e moita ilusión, pois certamente nos gustaría que fose de outro xeito, estou seguro que a todos vós pois sería prácticamente tedes o mesmo sentimento, pero obviamente non podemos deixar de facer o que temos que facer, simplemente o temos que facer de diferente xeito. E as posibilidades que hoxe en día pois temos, desde o punto de vista tecnolóxico, nos permiten estar compartindo, vos permitirán estar compartindo pois esta xornada. Gracias a todos vós, gracias aos redactores, gracias á Dirección Xeral e todo o personal do Servicio de Bibliotecas e, sobre todo, pois gracias, fundamentalmente, gracias a todos aqueles alumnos e alumnas que participan, e tamén as familias, por suposto, que participan nas nosas actividades, porque, ao final, a educación, en xeral, e o sistema bibliotecario, en particular, non é un fin en si mesmo, senón que é un medio para formar as nosas xeracións vindeiras, para educadas, para convertidas en cidadáns de proveito no futuro que van ter por diante e facedo como estamos facendo en Galicia dende fai xa moitos anos, con unha aposta decidida pola calidade educativa, pola equidade educativa, pola igualdade de oportunidades e, afortunadamente, tamén pola transmisión de valores positivos á sociedade. E iso se debe fundamentalmente, e é gracias fundamentalmente ao traballo que desempeñades como profesores. Cada un, pois no seu centro de traballo, pero o traballo que facedes para formar as nosas xeracións. E remato xa con un último dato. Fai moi pouco tempo se publicou un informe de PISA. En este informe de PISA se evaluaba pois unha serie de valores transversais respecto ao alumnado galego. E en valores transversais, o alumnado galego estaría moi ben posicionado no conxunto de España, nalgúns casos no primeiro posto, moi por riba en todos os casos da media española, moi por riba en todos os casos da media do OCDE. Valores como o respeto á igualdade de xénero, valores como o uso indistinto das nosas linguas propias, valores como a tolerancia e o respeto a outras culturas, valores que, en definitiva, xunto co coñecemento que se adquire nas aulas, nos fan, de feito, mellor profesionales e mellores persoas. E en todo eso, sin dúbida, o papel das bibliotecas escolares é un papel fundamental. Por lo cual, moitas gracias de novo a todos e agrademos que, pese a ter que desempeñar esta actividade pois deste xeito, pois sexa proveitosa para todos e podamos estar sempre contentos e satisfeitos do traballo feito. Moitas gracias.